que se emprega para descrever as súas políticas de axuda ao desenvolvemento. Non só se trata, sen embargo, disto, unha palabra central para entender o discurso dominante destas horas é como unha palabra competitividade. Lembraredes que hai exactamente un ano, o presidente da Comisión Europea, José Manuel Durão Barroso, describiu a Unión como unha familia que tivese tres fillos, de tal xeito que un deles estivese gravemente doente. O sentido común, decía Durão Barroso, justificaría que os pais depositasen toda a súa atención para curar ao fillo doente, mesmo a custa de desentenderse un tanto dos dous fillos sanos. O fillo doente, sempre segundo a percepción de Durão Barroso, era a célebre competitividade. Os dous fillos sanos eran, en troques, os direitos sociais e o medio ambiente. Creo que entre nós, a abrallante maioría dos nosos concidadáns xa saben o que supuxeron tantos progresos como os verificados en materia de competitividade ao longo dos 20 últimos anos. Salarios cada vez máis baixos, xornadas laborais cada vez máis prolongadas, direitos sociais que recúan, precariedade por todas partes. Ollo que o discurso oficial é singularmente eficiente nas súas prestacións. E unha das explicacións ao respecto é o feito de que se escoita conforme as mesmas claves en todas partes. Na Unión Europea dísenos: tendes que apretarvos o cinto porque, do contrario, os Estados Unidos, Xapón e China van gañar a batalla da competitividade. Que o que se di nos Estados Unidos? Tendes que apretarvos o cinto porque, do contrario, a Unión Europea, Xapón e China gañarán a batalla da competitividade. Xa supoñedes o que se escoita en Xapón, en China non se escoita nada porque é imposible apretarse máis o cinto, pero o proxecto conserva o seu mesmo valor. Cumpre que abregue unha observación máis neste mesmo ámbito de conceptos sobre o que hai por detrás no ámbito político do proceso de globalización. Moitas veces relatei que hai, se cadra, 3 ou 4 anos, voltando unha vez de Londres para Madrid, a última hora comprei nunha librería do aeroporto de Heathrow un libro que en inglés se intitulaba Captive State, Estado Cautivo. Despois, tive unha oportunidade de comprobar que era un estudo moi sisudo que afortalaba unha idea que, mal que ben, pasou por todas as nosas cabezas. A de que seríamos extremadamente inxenuos se concluísemos que as persoas que encabezan formalmente os nosos sistemas políticos teñen unha capacidade firme de decisión no que atinxe ao realmente importante. Son, antes ben, xigantescas corporacións económico-financeiras que operan na rebotica as que dictan a maioría das regras de xogo. O libro demostraba empíricamente, por exemplo, como o penúltimo dos congresos ordinarios do Partido Laborista Británico, a forza política no goberno, foi financiado na súa totalidade por unha empresa transnacional, algo que por forza obrigaba a facerse unha pregunta: que marxe de manobra cumpría atribuirlle a esa forza política cando de por medio estivesen os intereses desa empresa transnacional? Polo que contan, o meu amigo José María Aznar estaba moi preocupado polos problemas de legitimación correspondentes aos movimentos de resistencia fronte á globalización capitalista. Preguntábanse quen escollera aos voceiros deses movimentos a quen representaban estes últimos. Vaya por diante que Aznar estaba no seu direito en formular semellantes preguntas. Se cadra teria sido moito máis interesante, sen embargo, que se preguntase polo máis importante, que se preguntase, por exemplo, como se elixe aos máximos responsáveis do Fondo Monetario Internacional ou da Organización Mundial do Comercio, que se preguntase máis aínda quen escolle a eses propietarios das grandes empresas transnacionais que dictan na rebotica a maioría das regras de xogo. O escenario que teño en mente creo que quedou fidedignamente retratado nas palabras dun filósofo norteamericano, John Dewey, a ese cadra medio século. Dewey dixo o seguinte:
A democracia perde o seu sentido cando a vida dun país se ve gobernada por xenuínos tiranos privados de tal xeito que os traballadores están subordinados ao control empresarial e a política de ben a sombra que os grandes negocios lanzan sobre a sociedade. A quinta manifestación do terrorismo non é outra que a que se dirixe contra os direitos das xeracións vinteiras. Xeracións ás que as cousas como van, semella levamos camiño de entregar un planeta dificilmente habitable. Sempre que teño que falar disto, aproveito a circunstancia para resgatar unha reflexión que caiu nas miñas mans hai anos e que reflectía de maneira extremadamente crúa o contido do que pensan moitas das persoas que dictan as regras de xogo no planeta contemporáneo. A reflexión apareceu nos beizos dun curioso personaxe chamado Lawrence Summers, economista xefe do Banco Mundial, que no seu momento foi o encarregado de revixir un informe desta institución financeira relativo aos problemas medioambientais. A tese xeral que Summers pretendía difundir subliñaba que estaba xustificado trasladar aos países máis pobres as industrias contaminantes. Ao respecto, Summers aducía tres argumentos diferentes. Cal era o primeiro deles? Como que os salarios son máis baixos no terceiro mundo, os custos económicos vencellados coa contaminación e provocados polo crecemento do número de doencias e de mortes serán, felizmente, tamén máis baixos nos países máis pobres. Que o que rezaba o segundo dos argumentos empregados por Summers? Como quer que en boa parte do terceiro mundo a contaminación aínda é escasa, parece xustificado contaminar ali onde menos se contaminou con anterioridade. Cito literalmente ao noso personaxe. Sempre pensei que os países de África están demasiado pouco contaminados. A cualidade do ar é probablemente excesiva e innecesaria en comparación co que acontece en Los Ángeles ou en México, Distrito Federal. Vai o derradeiro dos argumentos desenvolvidos por Summers. Como quer que os pobres son pobres, non cómpre agardar que se preocupen en exceso por os problemas medioambientais. Cito de novo de maneira literal. A preocupación por unha xente que causa unha posibilidade entre un millón de contrair un cancro de próstata será con certeza moito maior nun país no que a poboación vive o suficiente para contrair un cancro de próstata que noutro no que a mortalidade antes dos 5 anos de idade é de 200 por mil. Permitidme que subliñe que as opinións que escoitades apareceron nos beizos dun responsável xefe do Banco Mundial, algo que suscitou de cote reaccións obvias. Unha delas apareceu nas palabras de Vandana Shiva, activista india antiglobalización, que afirmou, creo que con bo criterio, que polo que semella a vida dos seres humanos aos ollos de determinados economistas ten un prezo diferente no norte desenvolvido e no sul empobrecido. A sexta e a penúltima das manifestacións do terrorismo que desexo glosar fala do emprego da lingua de maneira tal que dunha banda agocha realidades interesantes e doutra banda debuxa con tonos triunfais elementos que merecerían unha consideración moito máis crítica. Hai uns minutos de pasada suxerín que a palabra globalización non me enche precisamente de gosto. A palabra globalización, vayamos con este primeiro exemplo, tense instalado entre nós, polo que aparece con franca vocación de ficar, sen que se nos ofrecese oportunidade de avaliar se objetivamente nos interesaba ou non. Entendo eu que a operación correspondente é calquera cousa menos neutra e improvisada. Obedece antes ben as necesidades de legitimación desa proposta dunha nova orde internacional que o pai do actual presidente norteamericano formulou no ano 1990.
Esa proposta callaba moi mal coa permanencia de dúas palabras que aos ollos de moitos retratan de maneira fidedigna a maioría das relacións económicas existentes no planeta. Refírome dunha banda a palabra imperialismo, doutra banda, máis aínda, a palabra capitalismo. Como quer que estes dous últimos vocábulos teñen unha ben merecida imaxe negativa aos ollos da maioría dos habitantes do globo, era preciso procurar un terceiro que retratase de maneira saudável, positiva, as mesmas relacións económicas, porque estas, non o esquezamos, non experimentaran mudanza alguna. Abofé que aqueles que decidiron resgatar a palabra globalización realizaron o seu traballo con enorme talento. Prácticamente da noite para mañán, descubrimos que unha chea de relacións miserentas eran retratadas con perfis edificantes, como se o planeta tivese entrado nunha fase saudável da súa historia. Se teño que propor algún exemplo máis de usos noxentos tamén da linguaxe, non está de máis que botamos unha ollada ao discurso dominante nos medios de comunicación que non dubida en seguir cualificando de intervención militar o que os Estados Unidos desenvolveron en Irak, e que prefiren rexeitar o emprego da palabra, moito máis crúa en este caso, moito máis fidedigna a agresión militar. O que siguen falando dunha coaligación internacional que estaría por detrás desa agresión. Estou a pensar, por propor máis exemplos, no curioso código co que o diario El País en moitas ocasións retrata aos soldados rusos que operan en Chechenia. El País fala dos federais. O federalismo sempre leva por detrás certa impronta de civilización, de cultura, de complexidade política, que non parece teña moito que ver coa acción da principal das maquinarias de terror que operan hoxe en día en Chechenia, ese exército ruso. Estou a pensar neses asesinatos selectivos que desenvolven as forzas armadas do Estado de Israel, que terían dito os nosos tertulianos, os nosos todólogos, se ETA tivese cualificado como selectivo algún dos seus atentados, cales non serían os berros que daquela teríamos escoitado? Ou estou a pensar, por que non, na extensión do emprego do vocábulo asentamento para describir o que de sempre chamamos colonias, que o que son eses curiosos recintos despregados polo exército de Israel en Gaza e na Cisjordania. Permitidme que agregue un exemplo máis do que quero dizer. Un exemplo que moitas veces emprego para subliñar como, a miúdo, o emprego da lingua é literalmente inconsciente, algo que lonxe de facer as cousas máis edificantes, convérteas en máis indignantes. Lembraredes que no outono do ano 2001 foron asesinados en Afganistán 4 xornalistas, entre eles o correspondente do xornal El Mundo, Julio Fuentes. Botade man das hemerotecas e descubriredes como en todos os casos, cando chegaba o momento de denunciar quen eran as víctimas dese asesinato, se botaba man do mesmo procedimento ordenador. En primeiro lugar, falábase do xornalista español, convenhamos que era lógico, despois da profesional italiana, máis adiante do australiano, e en derradeiro termo, sempre do xornalista afgano. Como se este último, por alguna razón extraña, fose alguén que merecese menos atención que os anteriores. Teño a certeza de que, se neses días eu tivese chamado a unha emisora de radio, ou a redacción dun xornal, e tivese preguntado por que esta curiosa opción en proveito de determinado ordenamento xerárquico dos profesionais e das súas orixas nacionais, de conte terían corrixido a fórmula correspondente, algo que revela que o que había por detrás era un código moito máis fondo, moito máis difícil de desartellar, que suxería de conte que un xornalista afgano merecía por lógica moita menos atención que os xornalistas procedentes dos países civilizados. A séptima e derradeira manifestación do terrorismo
que desexo resgatar, obrígame a falar dun discurso que triunfa por todas partes. Aos ollos da maioría dos habitantes do planeta, no momento presente é evidente que os Estados Unidos están nunha loita sen cuartel contra iso que demos en chamar o terrorismo internacional. Compre loitar cantas veces sexa preciso contra semellante ilusión óptica. Os Estados Unidos están nunha loita sen cuartel contra os seus competidores e inimigos, sexa cal sexa a condición destes últimos. E o terrorismo configura unha interesante estratagema que permite botar diante, por exemplo, intervencións militares que noutras condicións serían moi difíciles de presentar diante das nosas opinións públicas. No mes de setembro do ano 2002, aprobouse en Washington a chamada Estrategia de Seguridade Nacional dos Estados Unidos. Que significativo é que ese documento oficial, o principal no momento presente, identifique dous grandes objetivos na política exterior norteamericana. Dunha banda, a fortalar a hexemonía propia. Doutra, espallar o modelo de capitalismo estadounidense para que alcance o derradeiro cantiño do planeta. Prestadelle atención ao feito de que, curiosamente, a palabra terrorismo en momento algún aparece nese texto oficial central. Isto último, suspeito que ofrece moita máis luz sobre o contido de fondo da política exterior norteamericana que tantas análises como as que desenvolvemos tantas persoas. Direino de outra maneira. Moitas veces eu mesmo decidín aceitar de bo grao unha explicación dos feitos que subliña que, paradoxalmente, o que os Estados Unidos están a facer en Afganistán e en Irak, lonxe de reducir o caldo de cultivo de respostas desbocadas, o que fai é acrecentar. Supoño que nunha determinada visión dos feitos isto é evidente. Hai dous anos, un Instituto Internacional de Estudos Estratégicos de Londres sinalou que a Al-Qaeda, 10 anos atrás, estaba presente, no mellor dos casos, en media dúcia de estados. Hoxe en día está presente en troques en máis de 60 países. Supoño, sen embargo, que cando George Bush fillo escoita este tipo de análises, sorrí para os seus adentros e pensa que realmente conseguiron enganarnos, que conseguiron facernos pensar que o principal obxectivo da política exterior dos Estados Unidos é facer fronte a unha ameaza terrorista. George Bush está razoablemente contento do que acontece nestas horas en Irak. Por qué? Porque o que realmente lle importa que as contas correntes dos seus amigos sigan a crecer está véndose refrendado pola realidade cotián dese infeliz país do Oriente Próximo. A capacidade de penetración deste discurso sobre o terrorismo internacional médese polo feito realmente interesante de que conseguiu trascender con moito as fronteiras do mundo neoconservador norteamericano para alcanzar a xentes que, ao menos nunha primeira lectura, abrazan cosmovisións ideolóxicas afortunadamente moito máis abertas. Estou a pensar nesta maneira de describir os feitos contemporáneos que subliña que a principal tarefa que temos que aceptar consiste en identificar islamistas radicales internacionalmente organizados. En que, unha vez satisfeita a operación correspondente, veremos como todos os nosos problemas entran en vía afortunada de solución. As consecuencias de semellante maneira de razoar son moitas e moi inquietantes. Unha delas é que nos invita a cancelar calquera consideración sobre o perfil concreto dos conflitos precisos. Se xa temos unha explicación máxica que dá conta, polo que parece, de todo, e que se chama Al-Qaeda, para que prestarlle ouvidos ao que acontece en Cachemira, no Kurdistán, en Chechenia, en Palestina, en Colombia ou no Sáhara Occidental?
Un segundo efeito deste discurso é que propende a otorgarlle unha xenuína carta branca a gobernos que non se caracterizan precisamente polo seu compromiso cos dereitos humanos. A terceira consecuencia dese discurso é a aplicación obscena de fórmulas de doble moral que invitan a tratar de maneira diferente aos amigos e aos inimigos, aos poderosos e aos débiles. Sei que non me gañei moitos amigos cando ao veiro dos feitos de Beslán en Osetia do Norte no mes de setembro de 2004 non desaproveitei ninguna oportunidade de repetir a mesma idea diante dos medios de comunicación. Se cualificamos de terroristas aos integrantes dun comando que decide asumir a noxenta decisión de ocupar unha escola infantil, debemos reservar o emprego do mesmo termo para describir as accións cotiáns do exército ruso en Chechenia, porque senón estamos faltando a ecuanimidade e a moralidade. A cuarta consecuencia dese discurso é que afirma, sen dubidalo, que iso que dá en chamar terrorismo é un problema que pode enfrontarse en virtude de medidas de cariz estrictamente policial militar. Engadirei unha quinta derradeira consecuencia, unha descripción dos feitos planetarios que considera que non cómpre atribuir responsabilidade ninguna ás potencias occidentais. Estou a pensar, por exemplo, nesas historias do Oriente Próximo que abroman entre nós e que parecen entender que para dar conta do acontecido nesa atribulada rexión do planeta no século XX, non fai falla mencionar a cobiza petroleira das potencias occidentais o seu apoio miserento a gobernos autocráticos de moi diferente corte. Sempre que falo destas cousas, adoito rematar coa leitura dun texto que, desde o meu punto de vista, dá conta do principal que temos entre mans. O texto procede dunha axencia de noticias brasileira e explica algo moi interesante que aconteceu unha data importante, 11 de setembro do ano 2001. O texto di o seguinte: 35.615 cativos morreron de inanición o 11 de setembro de 2001. Vítimas, 35.615 cativos. Fonte, Organización das Nacións Unidas para a Agricultura e Alimentación, FAO. Lugar, países pobres. Programas especiais de televisión, ningún. Artigos de prensa, ningún. Mensaxes do presidente, ningunha. Actos de solidaridade, ningún. Minutos de silencio, ningún. Foros organizados, ningún. Mensaxes do Papa, ningún. Mercados bursátis, non lles importou. Euro seguiu o seu camiño. Nivel de alerta, cero. Mobilización militar, ningunha. Teorías de conspiración, ningunha. Principais sospeitosos, países ricos. Creo que teñen toda a razón. O terrorismo é, sen dúbida, o principal dos problemas do planeta contemporáneo. Gracias por escoitar.